Bueno, e seguimos no Hoy por Hoy Santiago. Eu moi leda porque podría decir que estou aquí come do día. Ubaldo Rueda, que tal? Moi boas. Moi boas. Ex-director do Instituto Rosalía de Castro, que esta tarde no Principal vai converterse en fillo adoptivo da cidade de Santiago. Eso parece. E non caben os invitados no Principal, Ubaldo. Non, é certo que non caben, é unha pena, pero bueno, que vamos a facer? Eso é porque coñeces moita xente. Foron moitos alumnos que pasaron e alumnas que pasaron por Rosalía ao longo de 40 anos, bueno. Claro, fillo adoptivo de Compostela, porque tin non es compostelán, aínda que podríamos decir que eres máis picheleiro que moitos. Sí, desde logo. Sí, non son compostelán e non quería vir a Compostela cando viñen tampouco, A ver, como foi iso? Eu son monfortino de pura cepa, dunha aldea ao lado de Monfort que se chama Vide. E, bueno, pois presentaronme unha oposición que houve no momento no posfranquismo, no 1977, ca idea de que se aprobaba pedir a excedencia, porque eu vivía en París, estaba moi contento en París, e bueno, non me apetecía, non é que non me apeteciera Santiago, non me apetecía ir a outro sitio, non. E non sei se unha suerte ou a desgracia de aprobala, e non só iso, senón que me dan unha praza en Santiago. Pero eu tiña a esperanza de, claro, de que podería pedir a excedencia e marcharme. Pero aquel ano cambiaran a normativa e o primeiro ano éramos funcionarios en prácticas e non podíamos pedir a excedencia. Entonces non sabía que facer, si renunciar á plaza, quedarme en Santiago. Finalmente quedeime en Santiago e todos os meses, un fin de semana, me marchaba a París. Así estuve en ese ano. Bueno, entón, no 78 estabas en París? No 68 estaba. 68. E no 68 tamén. Que viviches aqueles tempos na capital francesa? París, para mí naqueles era o centro do mundo, non? Era o. Agora é outra historia, non? Pero naquele momento era o centro do mundo, era moi movido, desde o punto de vista intelectual estaba Sartre, que ainda vivía, Simone de Beauvoir, non sei, Foucault, Deleuze, bueno, era un movimento cultural extraordinario que había en París, Entón... Eu vin a Sartre, estuve ao lado del vendendo xornais en Boulevard Saint-Germain, por exemplo. Mira, codeándose con Sartre, Sí. Claro, non me extraña que despois tiveras dúbidas de se vir ou non. Unha vez están aquí, claro. Sobre todo que o meu proxecto era pedir a excedencia e marcharme. Eu teño clarísimo. Eu, se me dicen naquele momento que iba a abandonar París, es que me derrumbo. Bueno, o teu destino xa definitivo foi o Rosalía? O meu destino definitivo foi o Rosalía. Bueno, seguín 2 anos cando podía pedir a excedencia sin pedila, porque xa non quería perder Santiago tampouco. Entonces pedía permisos sin sueldos legalmente e me marchaba 2 ou 3 meses a París durante 2-3 anos. E despois dixen, teño que aterrizar en Santiago de alguma maneira. E aterricei nun momento en que, bueno, para o Instituto e para a cidade estaban sucedendo cousas que a min me interpelaban, que era os grupos políticos decidiran que o Parlamento iba a estar en San Clemente, na sede do Instituto Rosalía de Castro. E, bueno, eso xa me parecía un edificio que eu consideraba que estaba moi bello, as ventanas caíndo, non había casi calefacción, había mataratas nas aulas. Digo el paparazzo, pero se este é un edificio maravilloso, por nada do mundo podemos deixar. E entonces, bueno, xa me introducín así en Santiago, tamén a través de 2 personaxes moi curiosos que estaban alrededor do Rosalía, que era Ramón Boullón, o dono do Bar Azul, Emilio Lavandeira, que os dous eran os directivos, os principales directivos, con Gemma Garrido, da Asociación de Pais de Alumnos. E entonces estaban nesa batalla de defender o Instituto a San Clemente como sede do Instituto. E aí eles me colleron e me introduciron de golpe a porrazo, encontreime introducido e todo me parecía maravilloso. A cidade, o Instituto, ainda que se estuera caendo, etc. Era unha batalla que había que dar. Pasaron a ser amigos. Sí. O Rosalía que fora femenino. Fora femenino, nos hai que decir a Maribel, porque senón igual se enfada, convertímoslo, no primeiro ano en que collemos a dirección do centro, convertímoslo en femenino, porque senón ela houbera enfermado de verdad.
Un instituto mixto, bueno, que empezou, digamos, bueno, xa era un gran instituto, pero en estes 33 anos estiveches. De director, sí. Que salto deu o Rosalía? Bueno, fixeronse moitas cousas, bueno, tuvemos xa tamén alumnos brillantes como Del Falosa, Yolanda Díaz, Carolina Vescansa, que participaron, sobre todo Delfa e Carolina, nas batallas dos consellos escolares que había naquele momento. Unhas querían unha folga dunha semana, outras de uns 2 días. Bueno, fora un momento moi movido da creación dos consellos escolares. Bueno, elas eran as auténticas protagonistas, porque os rapaces eran moi poucos. Ao principio, en grupos de 40 que eran aquelas, igual había 4 rapaces por grupo. O sea, que as que tiñan toda a protagonista eran as mulleres. Moito mudou a cousa. Bueno, pero a túa labor foi moi, digamos, eficaz en moitos ámbitos, no académico, no deportivo, co baloncesto, sobre todo. Con que te quedas de tantas cousas? Bueno, é difícil, entendo. Eu que me quedo era de haber cumplido os soños da fundadora do instituto, que era doña Pura Lorenzana, todas as generaciones anteriores, porque cando eu cheguei ao instituto todos me falaban de que había un proxecto para facer un gran gimnasio, estilo un polideportivo, chamaban un gran gimnasio daquelas, e para facer un auditorio tamén, ou un salón de actos, se chamaban dunha maneira púdica naquele momento. E bueno, pois para min foi o obxectivo primeiro e prioritario, e conseguimos, e eso produciu moitísima satisfacción, porque sin eso o instituto estaba moi bloqueado, non tiña posibilidades de facer cousas, non tiña nin actividade deportiva, que tiñamos a ambición de facela importante, nin para facer actividades culturales, que sí que xa empezamos na capilla. Recordo que Santiago Carrillo, cando caiu o muro de Berlín, e máis o embaixador alemán, Guido Brunner, viñeron a dar conferencias, Santiago Carrillo dixo: a primeira vez que falo nunha capilla. Tiña que ser aí no Rosalía. Bueno, pois non está mal, non? Tiña bo humor, además. Sí, Santiago Carrillo. Santiago era un encanto, vamos, a mí me impresionou, porque na tertulia, depois comemos con él, estuvemos 2 días con él, era un personaxe encantador, e que sabía de todo. Podíanos contar a historia do país, a historia do Partido Comunista, todo, e non la contaba sin ningún problema. Bueno, co polideportivo feito, co salón de actos auditorio tamén feito, que máis crees que aportaches a ese instituto? Bueno, bachelato internacional, que era o primeiro salto que queríamos dar, e despois, bueno, o que para min era importantísimo, o Premio San Clemente, era importantísimo por unha razón. As conferencias, como podían ser a de Santiago Carrillo ou de José Luis Aranguren, que tamén o trouxemos, ou de Adela Cortina, para unha semana de filosofía, os alumnos e alumnas interesabanlle relativamente, porque ao fin de contas eran decisións que tomáramos nós, a nós gustábanos eso, pero a veces os desexos dos alumnos van para outro lado, non? Entón empezamos a darlle voltas de que poderíamos facer para implicar aos alumnos. E unha desas ocurrencias que, sobre todo cando chove en Santiago, digo isto porque eu dos paraguas estes dos libros se me ocurriron un día que chovía, pois unha desas ocurrencias foi que pensamos: e que lle gustaría a un alumno lector, apasionado pola lectura? E a resposta que demos era moi sencilla: pois pasar un día da súa vida co lector dos seus soños. E esa é toda a filosofía do Premio San Clemente. E a partir de aí, bueno, pois o Premio San Clemente, que ao principio ninguén creía nel, porque lles parecía que era un absurdo. Como uns alumnos de bacharelato van a escoller os mellores e elixiron do mundo. Eso é unha insensatez. Eso fan os señores moi maiores, casi de 80 anos, que teñen moita cultura, etc. Bueno, e despois, a segunda parte, como os escritores, un escritor como Vargas Llosa, que foi o dos primeiros que veu, e Tariq Ali, con Suso de Toro, vai a decidir vir a un instituto para compartir un día cos alumnos do instituto. Bueno, pois é un soño imposible. E ademais, é os recursos que vos vai aportar, nin que. Bueno, pois estábamos xa a punto de abandonar cando un señor que está sentado ali enfrente, en el control de sonido, junto a Maribel, aliada tamén de tantas décadas, pois era o responsable da construción do polideportivo executivo da Ciona aquí en Santiago. Pusémoslle nome?
Don Francisco Suna. Veña. Paco Suna, que está hoxe aquí, que vende Madrid precisamente para este acto. E que veo a todos os San Clementes despois. Todos os premios San Clementes está a ver aquí. Bueno, pois estábamos, como sempre, no mítico Bar Azul, tomando un café, e comento, temos un problema, mira que teña un proxecto moi bonito e non teño como levar adiante. Contello brevemente, falamos mañá. Tomamos mañá un café. E o día seguinte, el viña de vez en cuando a Santiago, non? Estaba dous ou 3 días, volvía igual ao mes seguinte. O día seguinte díceme, ese premio o vamos a patrocinarnos. E dixeme, para mí, é necesario que sea un empresario, non un home de cultura, o que sexa capaz de tomar estas decisións, Pois sí. Dixo, vamos a patrocinarnos, e, bueno, así foi. Eles patrocinaron o premio e aí podemos iniciar unha andaina que converte os alumnos en protagonistas dun premio literario que hoxe ten a dimensión de ter xuraos en Moscú, Chicago, bueno, este ano Moscú non foi posible por a situación que hai, Londres, Frankfurt, Portugal, Vannes. E os alumnos puideron ter aí o seu carón a escritores da talla de, a ver, Paul Auster, Henning Mankell, Manolo Rivas, Almudena Grandes, Teresa Moure, Julian Barnes, en fin, morro da envexa. E ti tamén, Murakami, Saramago, que foi un dos primeiros, Saramago, que estuvo varios días porque coincidira ca morte de Torrente Ballester, entonces quedou aquí varios días en Santiago, que era un encanto de persona tamén. Algún deles sorprendeute de algún xeito? Algún destes autores de talla internacional? Sorprenderonme casi todos. Almudena co seu estilo, que era un estilo moi curioso, moi popular de falar, moi entrañable. Editores como Herralde, que tamén tuvo unha relación moi importante con ela, ou Beatriz de Moura. Bueno, digo que disfrutamos, Maribel pode dicilo, disfrutamos moitísimo con isto. Os alumnos disfrutaron, pero nós tamén. É un traballo, dende logo, que sigue adiante e moi ben feito. E agora chega a actividade da Asociación Cultural Casino de Santiago, ou non me acostumado a tanto traballo, non lle chega esa actividade? Non me chega do casino, non me chega do instituto. A do Casino de Santiago ten que ver que con unha desesperación, digo de verdade, estaba paseando eu ca miña familia, ca miña filla de pequena, unha filla pequena, bueno, que está 22 anos, pola Rúa do Villar, que a súa mamá, pola Rúa do Villar, e de golpe porrazo, miro po casino, que xa na prensa lera que iba a desaparecer. E bueno, a cabeza empezou a darme voltas, ese día non quixen dicir nada porque, bueno, iba a recibir unha bronca familiar total, meterme noutra historia, noutro proxecto complicado, pero o día seguinte, paseando tamén, porque eran días que chovía, por os portales, dixen, vamos a entrar aquí no casino a ver como está, porque tiñan uns cortinos enormes e non se vía o que non se veía nada, claro, eso sabémoslo todos os que paseamos por ali, bueno, daquela. E, bueno, acompáñame, toco o timbre e apareceme un conserxe uniformado e dixen, déxame ver o local, como vai a desaparecer? E dixemos, sí, pase. E dixen, un local precioso, dixen, bueno, as castallas con todo, dixen, Dios mío, aquí van a poñer un banco, calquera cousa. E bueno, eu a idea que creía que podía salvar xa a pensar nos días que daba voltas pola Rúa do Villar e pola Rúa Nova. Cando me vou o conserxe, que, bueno, dirá despois, dixenlle isto e aos 15 días tuvo que botarme do casino porque non tiñan con que pagarme. Bueno, díceme, usted por que non nos bota un amago? Que usted conozco ben. E dixen, bueno, pois pode ser. Dixen, mire, déxame chamar a don Ramón Castromil, queda usted con el mañá. E así foi, o día seguinte que dei con Ramón Castromil, dixenlle que cal era a miña proposta posible para o casino. Abriu a cidade e adxudicarlo a un empresario de hostelería. E así foi. Levounos un ano, pero así foi. Bueno, tantas historias que terá Ubaldo Rueda, que seguro que poderíamos encher moitísimos hoy por hoy, Santiago. Bueno, Ubaldo, parabéns hoxe o teu día,
a partir desta noite serás fillo adoptivo de Compostela, que disfrutes dese acto a partir das 7 da tarde no Teatro Principal, que teñas moito que facer. Sempre. Moitísimas gracias a vos, porque sempre intentades transmitir as cousas que facemos á cidade, e iso tamén é moi importante. Graciñas.